Comunicarlle que Julio Mougán será o próximo entrenador do Noia Portos Apostoli Fútbol Sala na próxima temporada. Bienvenido. O Noia Portus Apostoli Fútbol Sala xa conta con novo adestrador. Trátase de Julio Mougán. O técnico redondelán será o encargado de guiar a nave noiesa a próxima tempada na segunda división, competición na que xogará por primeira vez na súa historia. Acompañado do presidente Severino Barreiro e tamén do director técnico do club, Javi Barreiro, foi presentado esta mañá en rolda de prensa na sede dun dos seus principais patrocinadores, Grúas e Galsa. No acto, no que tamén estivo presente o edil de Deportes Ramón Santos, explicáronse as razóns da súa elección. Un entrenador acorde a la categoría, estamos totalmente convencidos de que Julio es ese perfil de entrenador que estábamos buscando. Es un entrenador que tiene experiencia en la categoría, entrenó 7 años ya en esta categoría y confiamos plenamente en que nos va a dar ese plus y ese salto que necesitamos, lo que estábamos buscando. Mougán, un técnico cualificado e con ampla experiencia na categoría, mostrouse ilusionado con este novo proxecto. Un proxecto moi ilusionante, un proxecto que creo que non lla merece e naturalmente non podo estar ao marxe de algo que verdadeiramente a xunta directiva levaba xa tempo intentando e sobre todo porque están dando todas as facilidades do mundo, polo tanto Julio Mougán este ano ou a terceira ou a cuarta xa era inviable e imposible que dixera que non. Entre os seus obxectivos figura manter o equipo na categoría de prata, un reto complicado, pero que agarda poder cumprir coa implicación de todos, en especial coa dos xogadores. Naturalmente non ya ten que sair a conseguir a permanencia na categoría, ese é o obxectivo primordial. Non nos podemos marcar límites, non nos podemos marcar de momento obxectivos un pouco máis ambiciosos, mentres non miremos os ollos aos xogadores, mentres non miremos os ollos un pouco e coexionemos todas as estruturas que forman parte do club, de xunta directiva, corpo técnico, afición, xogadores, onde creo que é un círculo bastante amplo onde todos temos que estar representados e a partir de aí, sobre todo, hai que buscar ese compromiso cos xogadores, vamos a ver que queremos. O club traballa xa na configuración do plantel, no que se prevé a continuidade da base do grupo do ano pasado, coa incorporación de 4 ou 5 caras novas, que lle virán a dar un salto de calidade ao equipo.